Radar COVID é unha aplicación para controlar os contactos. Revisa os contactos ata 14 días previos ao positivo. Próximamente cambiará e somente revisará ata 5 días antes do positivo. Considera contacto de risco se estivo a menos de 2 metros máis de 15 minutos. A persoa sálelle unha alerta para que se poña en contacto co CSC. O CSC realiza unha enquisa epidemiolóxica, xestiona a PCR e dá indicación de hixiene, non necesariamente corentena. O paciente que é contacto estreito por radar COVID se lle preguntan os síntomas. Se síntomas, se trata como unha sospeita. Se é asintomático, se dá de alta en HCPRO como contacto estreito e se pon en contacto co número que debe de que aparece na aplicación. En caso de querer poñernos os profesionais en contacto co CSC, nos diriximos ao correo cs@sergas.es.